esquerda, a derecha, sí. En alguna máis te van a pillar. Hoxe aquí en Berín construen os 4 concellos que forman a etapa do Camiño da Vía da Prata, tamén coñecido como Sanadrés, que comeza xusto na Porta de Galicia, que son a Mezquita, a Andiña, Riós e Larza. Todos os camiños nos levan a Roma, pero tamén todos nos levan a Compostela. Cando falamos dos latexos dun corazón é porque ese latido a veces pode parar. Esta actividade cultural, artística, chea de bons artistas e artistas comprometidos, que todos están aí sentados nestas cadeiras, pois evidentemente son persoas que non crean para ser vistos, moitos deles. Entón eu pensei en como xenerar esperanza a través de esas persoas que eu coñezo dentro do rural que a mí me xeneran esperanza. E esas son mentes creativas que ven onde outros solo miran. Crear e difundir música no rural é unha tarea moi complicada, desgraciadamente. Tiven a sorte de facer o camiño desde Zamora e podemos creer que ao chegar a Santiago, creerme, entrei a 7 da mañá no Obradoiro a cabalo, tiven a sorte de poderlo facer a cabalo, e os latexos eran tanto do corazón como das vaguas, chorei como un neno. Persoas maiores, que son as que realmente saben do rural, as que nos transmiten esas tradicións e que nós temos a obriga de conservar, que moitas veces olvidámonos deso, e iso vai máis dirigido por xóvenes. É importantísimo para mí que as tradicións se garden. Eso quere dicir moito dun pobo. Cando un pobo garda as tradicións, seguro que o futuro lle vai moito mellor. Unha oportunidade tanto para dar a conocer os nosos concellos como para potenciar un turismo de calidade para que nun futuro camiñantes que pasaron volvan a visitarnos.